Imos corrixir os exercicios de fraccións que vos puxen onte. Matías, espero que por unha vez os teñas feitos. Non pude facelos, profe. Como leva semanas chovendo tanto, caúseme a libreta nunha poza. Excusas. A ver se aprendes de Lucas, é o mellor da clase. Estades todos ben? Sintome como electrificada. Eu tamén. Que sensación máis extraña. Veña, Matías, saio encerado a facer os exercicios. Deixa de xogar e ven facer os exercicios. Eu? Pero non tiña que salir Matías. Estás tonto, que che pasa? Veña a facer os exercicios. Supoño que non terás nin idea. Estou impresionado. Como puideches facelos todos ben? Porque eu sempre fago todo ben, profe. Son o mellor alumno da clase. Que fago eu alá se estou aquí? Queredes deixar de berrar? Mira que está de raros. Eva, ven con nos na carreira de relevo. Sempre queréis levar as máis rápidas, así os equipos están moi desequilibrados. Pero vos levades a Fran. Xa, tamén levamos a Sofía, é a primeira vez que corre. Vou a intentar o mellor posible, pero ainda sinto unha sensación moi extraña. Xa, eu tamén, esa sensación é linda. Isto é moi raro. Non sabía que Sofía foise tan rápido. Eu tampouco. Foi todo despois de choque. Despois disso, Eva comezou a ir máis lenta. Si, é certo. Un momento, Wanda. Perdón. Ah, equivoquei, me entrei no baño de chicas. Non te equivocates, tú eres unha chica. Que vos pasa? Estades ben? Socorro. Que lles pasou? Caeron de repente. Axúdame a levantarlos. Estupendo. Por que estupendo? Por que vai ser? Porque eu nunca provo matemáticas e ti se non sabes que sobresaintes. Non é xusto. Voxe dicir a profesor. Si, sí, seguro que che vai creer. Profesor Elena! Non, que se non é verdade? Eu sou Elena. Anota que saco de ela a miña. Non, é miña. É como se eu fixe xa saben de ela. Que non? Non sei que estades dicindo, pero é mellor que caledes porque o profesor hoxe está de malas. Que? Estoy moi fado de vos. Aquí hai varias persoas que van a ir ao despacho da directora por mal comportamento. Quero silencio. Oxe, xa me morai sorpresa. Non é xusto. Parece mentira que o digas ti iso, Lucas. Pero se eu non dixen nada, profe. Cala, Matías. Pero se eu non dixen nada. Ibesme volver tolo. Veña, Francisco, xa ben encerado. Facendo. Que estou facendo? O que me mandaches? Senta. Onde vai o profesor? Está cega, aquí estou. Ah, que non che de corpo con Eva. Ben, xa avisei aos dois
Estamos intentando resolverlo. Mandei a Irene con seus pais. Pero si estás aquí, Irene. Señorito Lucas, no vou permitir esas faltas de respeto a directora do colegio. Estás expulsado. Pois sabes que, señora, se aprenderás el chapón. Estou falta deste coro.